a editorial Ugin e Munín traenos a traducción que fai Alfonso Blanco da obra de Andreas Carcavitzas, O Esmoleiro. Este libro foi publicado originariamente por entregas entre o 1896 e o 1898 nun semanario e acadou a súa edición definitiva no 1920. Fala, bueno, o protagonista, este esmoleiro, pois é precisamente eso, un esmoleiro profesional, a acción sitúase no 1880 e chega a unha aldea na que el vai aproveitar todas as artes do seu oficio, digamos, para, pois mira, digamos, aproveitarse da xente, do seu carácter supersticioso, e todo a través, pois, desas artes, non? Do disfraz, do finximento, do calote. O autor Andreas Carcavitzas está influído polo estilo de Zola e dos escritores rusos, e foi unha obra que no seu momento tivo bastante boa acollida. E, bueno, é unha referencia da narrativa deste autor.